Moi boas, atópome en Santiago de Compostela, concretamente no barrio de Conxo, para participar na primeira carreira do Circuito Corresán. Volvemos a participar nela. Vai ser a primeira vez que participo nesta carreira Barrio de Conxo. Percorrido de 5,3 km, onde o obxectivo será a clasificación por equipos. Imos deixar en segundo plano o posto por categoría. Se sae ben, pois vendrá, pero a idea principal é esa clasificación por equipos. Levo como obxectivo tamén correr a 3:35, a ver se conseguimos. Mais ou menos polo que vin o ano pasado deberé andar aí, e vendo que estou bastante ben, pois creo que se pode conseguir, a ver se sae. Así que nada, xa dorsal recollido onte, vamos prepararnos e a ver que sae. Cinco probas por diante, moitas sobre todo, especialmente a disfrutar, e gracias ao Fire de Santiago, e tamén gracias. Un aplauso para o que nos espera nestas 5 carreras espectaculares do Circuito Corresán. 5:60. Xerimos a primeira volta, ou 11 segundos por detrás. Vamos. Pois ata aquí o que foi a primeira proba do Circuito Corresán, Barrio de Conxo, con vitoria para Iago García en 16 minutos e 49 segundos e Moira Miranda en 19 minutos e 21 segundos. En canto ao meu resultado, acabei de 22 e noveno da categoría, con un tempo de 18 minutos e 47 segundos, a un ritmo de 3:36 o quilómetro. O obxectivo do ritmo non o conseguín por un segundo, xa que quería correr a 3:35 e finalmente acabei en 3:36 segundo o reloxo, pero bastante ben, tendo en conta que volvín a sair moito atrás do que debería. Xa me pasou igual no Cruz de Santiso, cando me fun colocar para sair, pois xa non había por onde poñerse e quedeme moi atrasado. O outro obxectivo do posto por clubs, pois hai que esperar, porque de momento non hai esa clasificación, e non sei como imos para ver que opcións podemos ter. A ver se para a segunda proba, pois xa se sabe algo. As sensacións foron bastante boas, foi unha remontada constante, polo que dixen que saí moi atrasado, pero o percorrido permitía recuperar ben e fun apretando todo o tempo. De feito, ata se me fixo curta a proba. O percorrido a 2 voltas bastante exixente para o curto que é, sobre todo pola subida que comparte trazado co Camiño de Santiago, e uns metros máis adiante outro pequeno repeito pero intenso,
que sobre todo na segunda volta se lle nota máis a dureza. O resto dos tramos son bastante favorables e rápidos. A distancia polo reloxo foi de 5,2 km. O prezo por participar era de 20 euros se te inscribías ao circuito ou de 6 euros se só querías correr esta prova. Os puntos positivos, pois boa información, zona para aparcar ao carón das saídas se chegas cedo, que non hai moito sitio, recollida de dorsais durante os 2 días previos ou o mesmo día da carreira, avituallamento final con froita e auga, duchas no Polideportivo Quiroga Palacios a 500 metros da meta e agasallo desta camiseta, pero só se estabas inscrito no circuito. Os puntos a mellorar, pois a marcaxe. Nunca vin tantos corredores recortar polas aceras. Eu sempre vou pola carretera, pero se non está sinalizado como nesta proba, pódese correr pola acera. Gostaríame saber que distancia lle deu algún corredor, porque seguro que non chegou nin aos 5 km. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.